Moitas grazas, señor presidente, señorías. Hoxe o Bloque Nacionalista Galego propón, a través desta iniciativa, que se paralice a privatización da xestión da autoestrada de Alto de Santo Domingo Ourense e o ramal do Carballiño, que se paralice ese proceso que se está levando con absoluta ocultación de datos de negociacións coas empresas da autovía, das concesionarias das autovías do Salnés e o Barbanzas e que non aceptamos ningunha suba do canon que se lle abona ás mesmas e, en terceiro lugar, que se deixe sin efecto a reformulación do contrato coa concesionaria da autovía da Costa da Morte por respeto á lei de contratación e que se respete a lei de contratación, o contrato vixente e que, en todo caso, como nos defendemos o dereito dos cidadáns da Costa da Morte a contar con estas iniciativas, pois o que pedimos, señor presidente, resultame moi difícil falar, moitas grazas. Pois ben, como decía, pedimoslle e nos defendemos o dereito dos cidadáns da Costa da Morte a ter esta autovía e a decisión que está tomando o Partido Popular non vai só en contra do interese xeral, sino que claramente o que priva é aos cidadáns da Costa da Morte desta autovía que tantas veces, por certo, foron vostedes a prometer e que ainda hoxe sigue sin ser unha realidade. En definitiva, o que estamos defendendo desde o Bloque Nacionalista Galego con esta iniciativa é unha xestión eficaz e sustentável dos recursos públicos, é dicir, que non vayamos a pagar máis do que costan as obras. En segundo lugar, evitarlles tamén a vostedes un disgusto, porque seguimos insistindo e cos feitos que vamos coñecendo cada vez o corroboramos máis, que é evidente que todo este proceso é un proceso no que non se está defendendo o interese público, no que non se está atendendo a legalidade e, polo tanto, de continuar adiante con esa modificación que queren facer a través desa disposición adicional, poderíamos ver no caso de que todo o grupo parlamentar popular poda acabar sendo imputado. Polo tanto, señorías, non é isto unha cuestión menor, senón que é unha cuestión moi importante. E creemos que os deputados e deputadas deben de ser conscientes das consecuencias, dos intereses e dos problemas que as súas decisións poden xerar. En todo caso, nós o que temos moi claro é que hai que priorizar que a xestión dos recursos públicos non se poña ao servizo dos intereses das empresas constructoras, que é o que claramente está facendo o Partido Popular. E digo así para non decir nunha forma grosa que isto sería unha maneira elegante de roubarnos no peto de todos os galegos e as galegas. Non sei se isto se pode decir ou non neste Parlamento censurado no que vivimos. En todo caso, nós hoxe queremos máis unha vez denunciar as mentiras, os enganos e os incumprimentos que vostedes están tendo singularmente no caso da Costa da Morte. E fun a estas hemerotecas que tanto lle gustan ao señor Feijóo e resulta que, oh sorpresa, o señor Feijóo ten pasado político antes do ano 2009 e resulta que o señor Feijóo no ano 2003 foi a Muxía cando era conselleiro de Política Territorial. E que dixo o señor Feijóo en Muxía o 20 de marzo de 2003? Pois o conselleiro de Política Territorial explicou e defendeu en Muxía os investimentos do Plan Galicia. O sustituto de Xosé Cuíña á fronte da Consellería con maior poder investidor explicou que os 14.000 millóns de euros do Plan Galicia supoñen unha oportunidade única para a Costa da Morte e quixo borrar as dúbidas cun reto. Se todo isto non é verdade, dixo que me pidan responsabilidades ao final. Está claro que se lle pedíramos hoxe responsabilidades, o señor Feijóo tería que dimitir de inmediato por ter incumplido todas as promesas que fixo. Tamén dixo, habría que lembrar neste momento, que o que naquel momento aparecía no DOGA non era unha autovía para a Costa da Morte, senón que o que andaba prometendo o señor Feijóo e o Partido Popular naquel momento era simplemente unha vía rápida ou corredor. Hai que lembrar tamén que non será até o ano 2008 cando se adxudique un proxecto que contén unha autovía e que será en 2009 cando esas obras se tiñan iniciado. Ano 2009 no que todos e todas sabemos, pois que o Partido Popular volve a acceder á Xunta de Galiza. E que fai naquel momento o Partido Popular con unhas obras que xa están iniciadas?
pois decide resolver ese contrato e indemnizar a empresa. E é moi, de verdade, moi ilustrativo ir ao ano 2009 e ver que cousas decía naquel momento o hoxe alcalde non electo de Santiago de Compostela, o señor Agustín Hernández. Di Agustín Hernández en agosto de 2009: a Costa da Morte non ten autovía pola ineptitude do PSOE galego. Preguntámonos que diría el hoxe coa súa xestión despois de todo este tempo. Pero decía máis cousas naquel momento o señor Hernández. Decía lindezas como: acusando os socialistas, iniciaron unha negociación ilegal co adxudicatario da obra tratando de disminuir a calidade e incrementar os ingresos da concesionaria. É dicir, no ano 2009 ao señor Hernández parecíalle ilegal unha modificación e unha negociación dun contrato con unha concesionaria. E hoxe o Partido Popular dinos que todo isto pasa a proba do algodón. Está claro, señoría, que é o que fan vostedes. Segunda, que pasa a partir de aí? O PP fai unha segunda adxudicación onde esta autovía pasa a ter un sobrecoste de máis de 150 millóns de euros. Ante o escándalo que se monta, teñen non só que botar abaixo ese concurso, sino que teñen que cesar a responsable da Axencia de Infraestructuras e convocan un terceiro concurso que gana unha UTE formada por Copasa, casualidade unha das empresas citadas na trama Gürtel, Tabada y Ramos, Copsa, CRC, Obras y Servicios. Curioso, naquel momento o Partido Popular decía que só tería dereito a recibir ingresos por parte da Administración tras a entrada en servicio da totalidade da autovía. Como vai cambiando o conto según van pasando o tempo. Tamén nos decían no ano 2010, cando fixeron esta adxudicación, que a autovía da Costa da Morte entre Carballo e Verdollas licitarase nos próximos días e estará lista nesta legislatura. Concretamente, o señor Feijóo o día 10, no mes despois dun Consello da Xunta, o 9 de xullo de 2011, asegurou que estaría en servizo en 2013, 42 kilómetros de autovía na Costa da Morte. Que pasou a partir de aí? Primeiro, negaron a parálise, xustificárona. Despois, cando era evidente que levaban un incumprimento gravísimo dese contrato, que fixo a Xunta de Galiza? Pois o que faría calquer goberno responsable, decirlle que lle iban a rescindir o contrato. Mais non só non lle rescindiron o contrato, sino que non sabemos moi ben por que razón de repente o que era unha ameaza de rescisión convírtese nunha modificación ilegal que chega a este Parlamento, que incumple a legalidade vixente e que o único que fai é beneficiar os intereses desa empresa, a que imos a pagar, a que se lle perdona que non faga a metade do contrato, que imos a ter que encima indemnizala e castigar a Costa da Morte sin autovía que tanto tempo levan vostedes prometendo. E nos decimos que ademais é evidente que hoxe hai un informe neste Parlamento que di que o texto que manda a Xunta de Galiza vulnera a legalidade e que lle fai unha emenda á totalidade, pero hai outro dato que para nós é moi relevante e é que en ningún momento se xustifica cal é o interese xeral de por que hai que modificar ese contrato para beneficiar a esta empresa. E non se xustifica porque o único argumento que utilizan é que hai que atender a estabilidade económico-financiera. Pero é que as leis que inclúen ese precepto xa estaban vixentes no 2011, xa estaban vixentes no 2012, estaban vixentes no 2013 e están vixentes no 2014. Entón, a xustificación non é esa lei. A xustificación é que hai unha empresa que non conseguiu o financiamento para esa obra e o Partido Popular modifica un contrato en fraude de lei simplemente para beneficiar os intereses desa empresa. Terán que explicarnos por qué. Seguramente dentro dun tempo veremos nalgún sumario a resposta a estas preguntas. E nós, ademais, o que nos preguntamos é cando minte o Partido Popular. Si cando o conselleiro de Infraestructuras foi a Costa da Morte e dixo que cando adxudicou este contrato que se cumplía o compromiso que tiñan coa poboación da Costa da Morte, pese a grande dificultade presupostaria, pero que este contrato mantiña a solvencia e o equilibrio presupostario, ou si menten agora cando non nos xustifican realmente cal é o interese xeral. Nós, desde logo, temos claro que todo isto é subordinación.
do interese xeral ao interese privado, que eso no Código Penal ten un nome que se chama prevaricación e que nós, desde logo, o que creemos é que nin nós temos que estar aquí para que unha empresa cubre 3 veces o coste real de execución dunha obra e moito menos para facerlle contratos a medidas que seguramente, pois como decimos, teñen moitos intereses escuros por detrás. Hoxe podemos parar aquí un auténtico desfalco ao erario público. Podemos asumir un compromiso de que realmente este Parlamento defenda que a Costa da Morte teña unha autovía e, sobre todo, parar esa política que, como decimos, é fraudulenta de seguir engordando as constructoras a costa do erario público. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Grupo Parlamentario